Son as mulleres empresarias e emprendedoras recoñecidas na 8ª edición dos Premios O Muller, os que este ano optaron 36 candidaturas. O Círculo das Artes acolleu a gala de entrega destes galardóns, organizados pola Asociación Mulleres Empresarias da provincia de Lugo, a ELU, co apoio da Deputación, e que teñen por obxectivo poñer en valor e dar visibilidade ao talento, a perseverancia e a capacidade de innovación das mulleres lucenses. En canto ás categorías, na de emprendedora, Sara García, xestora de Aseara Servicios Culturais de Ourol, alzouse co primeiro premio. O segundo posto foi para María del Alba López, da Galería de Arte Neua de Lugo. En a terceira posición, a deseñadora gráfica Patricia Fernández do estudo Pera Limonera de Lugo. Aina Mena gañou o primeiro premio de Son Muller na categoría de empresaria rural por Optimu, ferramenta para optimización gandeira con modelos predictivos. O segundo posto foi para Paula Santos, que ten un gabinete socioeducativo en Monforte de Lemos. E Isabel Gómez acadou a terceira posición pola ecotenda e a granxa ecolóxica Tralo Agro de Friol. Por último, na categoría de empresaria, foi recoñecida co primeiro premio a Cooperativa de Traballo Asociado Atalayas, de Noelia Darriba e Raquel Veiga. O segundo foi para Isolina Calvo de Xiolaz, firma de Guitiriz que se dedica á fabricación e comercialización de cosmética natural. E o terceiro foi para Carmen Vitoria Mira, de Mundo Imaginatia, localizada en Rábade. O encontro rematou co momento máis emotivo da gala, cando se recoñeceu a trayectoria de Loli Portela, que hai 35 anos abriu na cidade de Lugo a Academia Atelier. A presidenta da ELU, Anjara Gómez, dixo que esta empresaria é un exemplo para as mulleres que se aventuran nunha iniciativa laboral. Pola súa banda, Loli Portela asegurou que, malia que emprender sempre foi difícil, o risco paga pena para os que teñen vocación. A institución provincial apoiou cunha achega de 3.000 euros estes premios, unha iniciativa que recoñece o esforzo das mulleres que lideran proxectos, que crean emprego e que son un exemplo para as novas xeracións.